Arañas de Ferrolterra. Contan que por Cedeira andaban unhas arañas moi malas que se adicaban a collerlle os alimentos á xente cando saían do supermercado. Un día topáronse con outras arañas boas que eran de Limodre. Dúas arañas malas querían quitarlle a comida a un neno, pero as arañas boas avisárono e o neno púxose cerca da lareira para protexerse. As arañas malas subiron por uns paus para collerlle a comida, pero caeron no lume e morreron e as demais fuxiron. Logo, unha araña boa, cando ía camiñando polo campo, atopou uns xaguares que estaban atacando a un elefante e lanzou a súa tea de araña á cara dos xaguares para axudar ao elefante e salvoulle a vida, e o elefante, en agradecemento, construíulle un castelo de area. As arañas boas vivían moi contentas no castelo de area. Mandaran invitacións a todas as arañas da comarca para celebrar a inauguración da súa nova casa. Na festa, todas as arañas pasaron unha noite divertida. Xogaron, comeron e beberon, pero de súpeto veu un gato que quería matalas. Elas colleron medo, pero a raíña tivo unha idea. Botáronlle entre todas unha tea de araña e o gato non podía moverse. Entón empezaron a picarlle. Cando o gato estaba medio morto, o tiraron ao mar. Logo as arañas continuaron a festa e o pasaron chupiguai. Ao día seguinte, 25 malvadas arañas decidiron cazar todas as mascotas que puideran de Limodre e acordaron pedir un rescate de 1000 euros por cada unha. Deille o maletín en nome da miña mascota. A nena, Maili, entrou decidida no castelo das arañas para rescatar a súa mascota, Tim, pero as arañas atrapárona e metérona nunha gaiola. Pedro foi pagarlles ás arañas os 5000 euros para que deixasen en liberdade a súa irmá e a súa mascota. Cando a araña ía abrir a gaiola, a raíña deuse conta de que o diñeiro era falso e encerrou a Pedro xunto a súa irmá. Para celebrar que tiñan un novo refén, montaron unha festa e prepararon unha gran sopa de letras. A raíña díxolles ás arañas que formaran palabras con nomes de castigos, pero cando os avós botaron na pota uns pós máxicos, as letras xuntábanse soas e formaban palabras moi bonitas. Con cada palabra aparecía un cadro na parede do castelo e unha araña mala convertíase en boa. Segundo ían aparecendo palabras bonitas, as arañas seguían a transformarse en boas, pero non houbo ningunha palabra que fose quen de facer boa a raíña. Entre todas as arañas tecen unha tea para engaiolar a raíña. Os avós bótana na pota da sopa e liberan aos nenos e máis ao can. A raíña consegue saír medio morta da pota e quere escapar cos cartos, pero o can perséguea pola praia de Cedeira. A raíña, sen se decatar, corre e afoga no mar. O maletín do diñeiro colle un mariñeiro.